Como saben, temos 6 meses, os 6 primeiros meses do ano para poder celebralo. Eu xa no seu momento já había dito que o importante en este momento era intentar sacar adiante o que é o proxecto de ciudad para este ano a través dos presupuestos, a través da utilización de remanentes e a través da utilización dos fondos Ribeira Atlántica, non? Porque iso vai a condicionar moito do que vayamos a falar e, polo tanto, si, como me marca o reglamento e, ademais, como eu tiña xa pensado e así yo había transmitido aos grupos, vamos a facer ese debate que previsiblemente poderá ser na primeira semana de junio. Mentres tanto, o Concello traballa xa na proposta de orzamentos que dependerá do remanente dos fondos europeos e das consignacións por parte do Estado, aínda por determinar, polo que considera máis prudente agardar a ter definidos os futuros investimentos de cara ao seu debate. Pois prácticamente os números están feitos e o que estamos esperando é ese compromiso de que durante este mes se vai a saber o que é o condicionante de remanente. Digamos que nós temos unha cesta que temos que encher en base a tres posibilidades: presupuestos, remanente e os fondos europeos. E en función de en que se pode gastar cada un, eso vai a variar. É por eso que creo que o máis lóxico é esperar. Incluso vamos a aprobalo antes de que presenten os presupuestos do Estado, co cual tes que consignar algunhas partidas, como pode ser o incremento salarial dos funcionarios facendo estimacións, é dicir, non sendo reales, non é real tampouco en este momento a previsión do que vamos a ingresar do Estado, pero, bueno, por eso moitas veces é máis positivo para un Concello esperar a saber todas estas variables que eu creo que no plazo dun mes debían saberse. Dende o Executivo insisten na súa total disposición para abordar o debate sobre o estado da cidade, tal e como xa manifestaran antes de ter recibido a solicitude da oposición.